Hubo un tempo, non fai tanto, no que os empregados públicos conxelábanselle o salario. Ese tempo coincidía casualmente con gobernos do Partido Popular. Arestora, lembramos uns feitos que teñen nome propio, José Luis Rodríguez Zapatero. Zapatero foi realmente quen abriu a veda contra os empregados públicos en 2010. Asistimos unha vez máis a ese espectáculo de quen recortou máis os dereitos salariais, en este caso, das traballadoras públicas. Pois a verdade é que non prepararon moi ben a lección, porque foron uns e foron outros. Pero, repito, non foi o primeiro Zapatero. Xa Felipe González, si conta como socialista, en 1994 xa conxelara os dereitos salariais dos traballadores. E despois que fixo Aznar? Pois manter esa conxelación e incluso incumprir un pacto sindical de que tanto falan, pois incumprir ese pacto sindical en 1997. Por tanto, uns e outros mal cos traballadores públicos dos que agora parece que defenden, depende do día. Esta iniciativa que debatemos no día de hoxe xurde dunha iniciativa popular. Unha iniciativa popular avalada por máis de 5.500 sinaturas promovidas pola CIGA Administración Pública. Nesta iniciativa solicitamos un pronunciamento deste Parlamento para demandar do Goberno do Estado a presentación con carácter inmediato dunha proposta legislativa que estableza unha cláusula de garantía salarial que supoña o mantemento do poder adquisitivo de todas as traballadoras públicas. Que o sindicato CESIF, por certo, cuantifica hoxe nunha perda do 20%. Para que os salarios do persoal empregado público se actualicen automáticamente en función do incremento real do IPC. Señor Font, ese pacto, desde logo, moi transparente non foi. Foi bastante escuro e, desde logo, insisto, porque penso que non é unha cuestión menor, deixando fora a maioría sindical de Euskal Herria e a maioría sindical de Galiza, que non é unha cuestión menor. Pero ese pacto non vai a recuperar nada, nin o pretende. En 2025 ese incremento salarial era dun 2,5 e o IPC real foi de 2,7. E unha pregunta, por eso da guerra imperialista que nos ameten os amigos destos señores da dereita, cree que o IPC vai a ser de 1,5%? Ou incluso con ese 0,5 adicional dun 2%? Non, vai a ser superior. Por tanto, as traballadoras públicas non só non vai a recuperar poder adquisitivo, sino que por ese maravilloso e excluinte pacto van a seguir perdendo poder adquisitivo.